frega, deteriora, volve inútiles. Entonces, hay que ponerlas a secar, o algas bocas abiertas, chanelas asustadas. A amizade só precisa das fiestras y as bocas abiertas, das cordas de tender, vibrantes de emoción y de necesidad. No me amor, no sentido estrito la palabra, sino amor de luz. Esa gran indiferencia que produce estar al alcance, porta con porta, vida con vida, cos cordas frouxas, destensadas, máis e máis, a medida que auga do tempo, amolece o tecido irreversible destes nosos corpos, o único que somos. A amizade só precisa das fiestas e das portas abertas, das cordas de pender, frouxas, destensadas, vibrantes de emoción e de necesidad. De emoción e de necesidad. De emoción y de necesidad. Boas noites a Coruña. A verdade é que tiñamos unha cita pendente con esta cidade desde hai xa moito tempo, entón fíxenos moitísima ilusión que o Circo de Artesáns nos chamase para acompañalos e acompañalas nesta festa, neste 175 aniversario dunha institución que ademais ten moito que ver con nós, non? Porque tamén nos consideramos progresistas, feministas, non? Un camiño que eles abriron desde aí tanto tempo e tan importante para a cidade da Coruña, e non só para a cidade da Coruña, sino para todos os galegos e todas as galegas. Un aplauso para eles, por favor. E imos vos tocar principalmente, da que non só, o repertorio do noso último traballo, que se chama Xabón Lagarta. Xabón Lagarta está inspirado no universo vital das lavandeiras e neses espazos de traballo, mas tamén de liberdade e de insumisión que eran os lavadoiros. Por iso, bueno, creamos aquí o noso propio lavadoiro íntimo, no que compartiremos con todos e con todas vos as nosas preocupacións máis profundas, mas tamén os nosos desexos máis prohibidos. Crearemos un espazo no que, como ben dicía Luisa Villalta nesta cantiga que acabamos de interpretar antes, poidamos abrir as fiestras de par en par para compartir as cordas de tender a roupa entre todos e todas. Tamén crearemos un ambiente no que poidamos buscar o noso lugar no mundo, porque o movimento centrífugo da agua levanos a veces moi abaixo e outras veces moi arriba, como pasa na vida mesma, e moitas veces non nos atopamos. E tamén, por que non, e sobre todo, crearemos un espazo no que rebelarnos contra un sistema que, sabéndonos imprescindibles, nos nega desde a raíz. Todo iso e moito máis,
creando una sensación que nos asfixia, que nos impide respirar? ¿O estamos quizás a relacionarnos, a referirnos a algo más relacionado con la identidad? Cada quien que pense o que queira, porque iso é o bonito da poesía. Deixamos vos con estes versos da Regina Touceda. Para vos, o peso no peito, que non decaigan esas palmas. Seguimos con un tema que fala dun soño. Carballo Calero fixo para que fose un soño de lobos e nos quixémolo ampliar para que fose un soño de lobas. Sería moito máis bonito se fose un soño compartido, se nos acompañades nunha parte que ven ao final, como digides. Atención. Le.
a todos esos momentos no que sentimos unha emoción moi grande e moitas veces pois fomos educados e educadas ou simplemente pois temos a tendencia de meter todo para dentro, non? E de non expresalo. Entón animamos, queríamos animar a xente a que sinta sen límites, a que sinta sin vergonza e que viva a loucura. É o momento de bailar. Cumpriu ya que la noite a súa tendrura faltaba lle o acocho do seu ventre, a luz da súa mirada. Silente.